Ola, son Lidia, traballo aquí en Amicos. O trato con eles, traballar con eles, falar con eles, o estar con eles é o que máis me gusta. Ademais son moi agradecidos do que lle faz día a día, do que lle axudas. Eles tamén lle gusta axudarte a ti, porque unha persona que está en silla de rodas e venche que a estás levantando ou sentando, aguantanche a silla, querenche axudar ao mellor a levantar. Calquer cousa che ven e che axudan. Facendo unha casa, estás facendo unha cama, póñenseche polo outro lado a axudar. En todo, o compañerismo a min axudaronme en todo momento, enseñáronme moi ben, estuve acompañada un tempo para me enseñar, para conocer os chicos, que son moitos e cada un son diferentes. E son todos día a día moi especiales. Lunes cheguei pola porta, tiñame un xugos jardado do fin de semana para me pedir perdón. Bueno, a bicos conmigo, chegar á casa e chegar chegas moi contenta de haber axudado a persoas con discapacidade que son moi generosos. A día de hoxe, se pudera volver atrás, empezaría antes. E acabome de dar conta que me gusta isto que non o sabía hasta que empecé a traballar aquí con eles. Para min o máis importante é o cuidado deles. É increíble o que Amicos fai por estes rapaces. Calquer cousa, queixanse dunha feridiña, están sempre pendientes de todo. Para min, iso é o máis importante, o cuidado deles, o que os coidan, o que están pendientes, 24 horas, día e noite. É genial, é que sínteste satisfeito ao acabar o día de haber axudado a tantas persoas. É moi gratificante. Eu diríalle a todo o mundo, home, non todo o mundo sirve, está claro, pero probar, que por probar, sin probar non o sabes, e van a saber que é moi gratificante traballar con eles. Eu animaría a todo o mundo, de verdade.